Aquí hai unha cousa que alguén pregunta directamente a Antonio. En absoluto di, no sé si sería posible escuchar del propio Antonio si realmente está subido en el giralcóptero o no. Este en absoluto es un fenómeno, ¿eh? Porque había alguén por aí que dicía cando lle poñemos maquinaria aos entrenadores, chachoneta, etcétera, etcétera, as cousas comezan mal. Pero bueno, él quere saber, Antonio, se estás no giralcóptero ou todavía. Eu creo que non sei se está en absoluto. Non sei se estaba en absoluto cando dixen. Eu creo profundamente en Giraldez, totalmente subido no giralcóptero. Estou subido totalmente, porque hai cousas que me parecen moi interesantes, pero non estou de acordo en todas as decisións que toma desde o punto de vista de aliñacións. Non estou, hai cousas que non me gustan, pero teño dereito a que non me gusten. O que non quer dicir que eu estea no certo, eu estou errado, pero é a sensación que eu teño, que non me gusta, porque a todos os adestradores aquí se lles deu pau. Pero a Giraldez parece que ninguén quede, non digo darlle pau, que non merece, por suposto, pero parece que se faz algunha crítica que tampouco é crítica, son opinións de unha persoa que non sabe de fútbol, pero que leva desde o ano 64 con un par de cortes sendo socio do Celta. Hai cosas que non me gustan, que me provocan sensacións que non me gusta, eu non me deixo levar por de repente todo é maravilloso, porque o Celta pasou moitas, e eu pasei moitas co Celta, entón imos con calma. Para mí foi un acerto, é un acerto que estea aí Giraldez, estou no giralcóptero, de verdade que sí. Aí o dixo, Clip, estou no giralcóptero. Estou no giralcóptero. Dicía alguén no chat que estás no giralcóptero, pero con 4 paracaídas postos, dicía alguén nos comentarios. Subido, pero con 4 paracaídas, Antonio. Bueno, é dicir, que nada é perfecto, non? É dicir, vamos a ver, non é cuestión de paracaídas por tirarme fora diso, sino hai cousas que a mí me chocan e teño que dicirle, pero nada máis, é dicir, que teño o que sinto eu, eu non me vou tirar, pero digo que algunhas cousas que fai creo que son excesivamente suicidas, e que creo que faltan determinadas conexións que hai que facer no campo, non só nos adestramentos, pero bueno, creo que o deixei antes moi claro, coñece mellor que ninguén esta xente nova, creo que é un futuro esplendoroso, e creo que está cambiando os conceptos que vimos ata agora no Celta. Pero iso non quere dicir que teña barra libre para que a mí me guste todo o que fai, non, como seguro que se lee algún dos meus libros, alguno lle gusta.